A Consellería de Medio Ambiente fai público no día de hoxe o remate do procedimento medioambiental en relación a un proxecto de gran calado e coa cal levamos traballando moitos meses como é o da mina de Touro. Conclúese despois de unha exposición pública donde se recibiron preto de 1.200 alegacións e despois de pedir 15 informes setoriais. Estes informes setoriais son concluintes, dous deles son os concluintes porque son dous informes desfavorables, é o caso do informe de patrimonio natural, pero tamén é o caso do informe de augas de Galicia dependente da Consellería de Infraestructuras. Motivo polo cal, o se asínase, asinouse xa esa día, día negativa, e dase traslado o órgano sustantivo que neste caso é a Consellería de Economía. Dito isto, simplemente clarificar que eh, o goberno galego, como non pode ser de outro xeito, con total claridade, con moito rigor e despois de todos os informes sectoriais, opta polo que ten que optar, que neste caso son os informes técnicos que son desfavorables, e nos temos unha obriga, e esa obriga é velar pola sostenibilidade. A sostenibilidade dentro de dous eidos, o económico, pero tamén medioambiental.